aprobación do expediente de modificación do contrato da obra construcción de piscina municipal cuberta en Bueu, expediente 454-2020. Temos tamén dictamen da Comisión Informativa, secretaria, de Asuntos Xerais, tamén celebrada o pasado 25 de maio, que ten como dictamen o seguinte resultado. O dictamen é favorable, hai 5 votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal ACB. Votos en contra ningún, abstencións 4. 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Este é o dictamen favorable a esta proposta de modificación do contrato de execución das obras de construcción da piscina municipal. Ten, en todo caso, a palabra o concelleiro de Urbanismo e Infraestructuras. Eu quería dicir como idea principal que o proxecto modificado se redacta con intención de reinvertir a baixa obtida no proceso de licitación do proxecto da piscina. Se licitou con un prezo, hubo unha baixa aproximadamente de 400.000 euros que, en este caso, se quedarían nas arcas da Diputación Provincial sin que pudiéramos optar a reinvertilos en outro tipo de proxectos. Pero, sí, as propias bases da subvención prevén que se poidan reinvertir estas cantidades no propio proxecto como estamos facendo. En todo caso, isto quere dicir que non vai a supoñer un gasto a maiores nas arcas municipais e se vai a supoñer unha modificación para mellor nas cualidades ou calidades da piscina. Como dicía, é unha baixa importante que non podía ser reinvertida en outros proxectos. Deste xeito, a piscina sufre varias modificacións ou melloras sobre os estándares iniciais sen que o Concello supoña ningún aporte económico a maiores. As propias bases da subvención pola que se financian estas obras falan da necesidade de redactar un proxecto modificado se durante a execución das obras xorde a necesidade de modificar o proxecto, como así se fixo. Ese modificado foi aprobado pola Diputación Xa e faltará, en este caso, aprobación polo plenario. Existe informe de Secretaría e de Intervención Municipal onde se reflite que o modificado se redacta baixo os supostos que prevé a Lei de Contratos do Sector Público, por lo tanto, se sigue escrupulosamente a lei. Decir que, evidentemente, na execución de toda a obra, e sobre todo en obras desta envergadura, desta magnitude, é habitual que existan desfases nas medicións, en contra, pero tamén a favor, como decía antes, na materialización das partidas da obra do proxecto. Tamén coa obra en marcha se observan cuestións durante a dirección de obra que esta estima que teñen que ser revisadas, subsanadas ou implementadas ou incluso eliminadas. Forma parte do seguimento habitual das obras de edificación e da labor da dirección facultativa neste caso. Co fin de recuperar a baixa se inclúe no modificado a parte dos asustes nas medicións, quer dicir, se a empresa adjudicataria tuvo que verter máis formigón, evidentemente, ou colocou máis ladrillos, evidentemente, nos vai a ter que cobrar. Entón, parte deses asustes se inclúen neste proxecto modificado. Se inclúe tamén, o que xa se comentou en algunha ocasión, o reforzo estrutural que foi necesario implementar, sobre todo na parte metálica, e despois unha serie de melloras, sobre todo na parte de instalacións. Por exemplo, hubo uns cambios na distribución do aire que se cambiaron os recorridos das tuberías coa finalidade de mellorar a impulsión de aire e que sexa máis uniforme e máis eficiente para evitar, en este caso, velocidades altas. Bueno, son cuestións que explicaba o enxeñeiro técnico. Os equipos existentes na actualidade presentan un menor consumo enerxético ao estar fabricados con novos estándares, máis respetuosos co medio ambiente e son de maior rendimento. As máquinas se descatalogan con unha frecuencia cada vez superior, posto que as empresas comercializadoras queren ofrecer produtos que cumplan cos últimos estándares. Isto que estive explicando ten un poquinho a ver coa parte de instalacións, pero na parte tamén da albañilería e de obra, por exemplo, que non estaba contemplado no proxecto, debaixo desa cuberta curva que todos coñecemos, pois quedaba un espacio aí sin uso que tamén se, aproveitando, en este caso, a baixa da que podíamos utilizar, se acondicionaron como unhas salas multiusos, usables. Hubo que acondicionalas, aisladas térmicamente, con todos, en este caso,
con todas as partidas de obra necesarias para que sexan unhas salas, pois eso, multiusos que poden ser mesmo para almacén ou para actividades de calquera uso, non? Quer dicir, isto vai formar parte tamén deste proxecto modificado. O objetivo final é reinvertir este remanente nunha instalación que funcione mellor, produza menos gastos e obteña uns estándares de sostenibilidade e de eficiencia enerxética maiores ao momento en que foi concebida, de alguma maneira. O modificado serve ao mesmo tempo para deixar constancia de todos os cambios producidos na execución da obra, incluso os que non supoñen gastos a maiores, para que quede un documento técnico final co estado final de toda a instalación tal como se executou e se executará hasta o final.